O prezo do combustible está a afectar os pescadores. O patrón maior do Porto do Son lamenta que as axudas actuais sexan insuficientes para facer fronte a esta subida. Nas últimas semanas a gasolina acumula un encarecemento próximo ao 18%. Isto non só afecta a condutores particulares, senón tamén aos transportistas, aos profesionais da estrada e a traballadores do sector agrícola e pesqueiro. Estes últimos están a pasar por un momento complicado no que non está a haber moito recurso no mar, como no caso do polvo para as artes menores ou do cerco en particular. O encarecemento do combustible está a golpear noutra fronte os mariñeiros e armadores. É gastos inasumibles que teñen, entón non lles compensa, come os gastos, e vale a pena ter o barco amarrado. E sinala que a axuda que os profesionais do mar están a percibir do combustible é insuficiente. 20 céntimos, pero eso non influye, porque ao final esos 20 céntimos, se pasa como da outra vez, esos 20 céntimos non chegan a nós, porque o que fan é subiren as gasolineras, suben os 20 céntimos e ao final quedamos na mesma. Sabes? Eso ao final non repercute. O que teñen que baixar son os impostos do gasóleo. Sabes? Entonces aí é donde sí o podemos notar, pero de principio os 20 céntimos non nada, porque ao final é o timo da estampita. Lo subo, os doi 20 céntimos, pero subo 30 por outro lado, e ao final eso non chega. Lamenta que isto non só afecta ao mariñeiro, senón á sociedade en xeral. Queiruga pide á administración estatal que amplíe as axudas ou modifique o baremo para outorgalas. Teñen que botar unha man e as subvencións son ridículas, as subvencións, porque podoche dicir que a min deron unha subvención de, non sei se 100 euros. 100 euros de todo ano, unha subvención. Eso é ridículo, é mellor que non den nada, porque parece hasta rirse da xente. Eso aí teñese que poñer, os impuestos cómenos os impuestos que pagamos, entonces cando hai estas cousas, que non hai pesca, que cando hai pesca, bueno, pois vamos capeando, pero cando non hai pesca ou tal, teñen que mirar outro método, e as axudas teñen que ser directas e teñen que chegar en realidad aos armadores, porque non está chegando nin aos armadores, nin aos mariñeiros, nin a nada, non chegan. O patrón maior sonense sinala que as axudas que dan non saca os profesionais de ningún apuro. Que paguen como di outro, si dependeras desa axuda para sobrevivir, que o paguen canto antes, pero ainda por encima, que prácticamente non dan nada, pagan tarde, mal e arrastro. Polo que reclama cambios para que as embarcacións poidan seguir saindo ao mar e non causen perdas ás empresas.